No, pois o primeiro que estamos disfrutando moito destas instalacións. Estar aquí nas Rozas creo que é unha experiencia inolvidable para todos, para o corpo técnico, para os xogadores, para todo o equipo que nos acompañades. Esperemos, pois, mañán conseguir o gran obxectivo e voltar para casa coa vitoria para despois disfrutar a fase final. Boas sensacións, creo que o ambiente de grupo é único, sabemos que o equipo a nivel deportivo, pois temos un gran equipo que está respondendo moi ben e a verdade é que teño moi boas sensacións. Despois hai outro factor que temos aos vascos diante, pero eu creo que se palpan boas sensacións e que esperemos conseguir a victoria. Son un equipo cunha idea de xogo moi definida, é un equipo moi competitivo e así o demostraron na primeira fase. Ben é certo que lle faltan tres xogadores do Sestao River, catro xogadores que non poden estar aquí, pero nós seguimos coa nosa idea, non podemos, que non nos pode desconcentrar ese que lle falten ou non xogadores. Nós temos as ideas moi claras, sabemos como temos que competir, e nada, o que nos temos que mirar é para nós. Eu creo que se competimos ben, se saímos ao campo como temos que sair, pois creo que temos moitas posibilidades. Todo en conta. Eu sempre dixen dende o primer momento que buscamos perfiles de xogadores competitivos que se adaptaran ao formato desta competición. Sabemos que o mínimo erro nesta competición pois te pode deixar fora. Creo que tampouco podemos renunciar ás nosas virtudes en ataque, pero hai que enfrontar o partido como unha final e as finales sabemos que hai que enfrontalas tendo en conta moitos factores.